As aventuras de Minchi. Ai. Hola, Minchi. Que estás facendo no ordenador? Estou xogando a Minchi cambia de vestido. Mira, vouche ensinar. É moi fácil e divertido. Un xogo de cambio de roupa. Sí, mira, Minchi praia. Ai, sí, Ala. que guapa estou, sí. E agora Minchi neve. Que chulo! Ai. Un momentiño, é meu tío Marcelino o explorador. A ver. Hola, diga. Minchi. Hola, tío explorador Marcelino, que tal? Onde estás? Hola, querida Minchi. Estou nun safari en África. Ai, meu tío está en África. Estou vendo animais moi bonitos como leóns, tigres, xirafas. Hola. E non che dan medo. Ten cuidado, eh? Non, non me dan medo. Ti estás ben, Minchi? Sí. Que tal se porta contigo esa familia? Genial. Dani é un dono moi, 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 moi diver. E ti con eles? Ai, pois moi ben, porque eu son unha lagarta moi, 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 moi diver. Vale, alégrome. Déixote, Minchi, que acabo de ver unha xirafa moi, moi bonita. Hola. Moi ben. Adeus, tío explorador Marcelino. Vaia, Minchi, que sorte. Teu tío explorador Marcelino sempre viaxando. Sempre. Agora está de viaxe na sabana, un lugar moi caloroso onde viven animais como os leóns, sabías? Ou as xirafas. Ai, sí, as xirafas. Ai, encántanme as xirafas, sabes? Para ver as xirafas na sabana teríame que poñer un vestido, non sei, algo como... Sí! Algo así. Pois sí, esa roupa séntache fantástica e é ideal para investigar cousas sobre a xirafa. Sí, veña. Investigamos. Veña. A xirafa. A xirafa é un mamífero, un animal que alimenta as súas crías dándolles de mamar. E ten a sorte de posuír a mellor marca de altura de todas as especies. As femias normalmente son un pouco máis pequenas. As xirafas teñen un pescozo longuísimo, tan alto que alcanzan as follas das árbores máis altas. Os inimigos das xirafas son os leóns, os leopardos e as hienas. A xirafa non lle fai mal a ningún animaliño porque é herbívora. Iso significa que come herba e plantas, non come carne. As xirafas son animais tímidos, prefiren fuxir antes que a enfrontarse aos seus inimigos, os depredadores. Aínda que se pode defender dando couces, imaxina un couce dunha xirafa co grande que é. Ai, carai, vaia! Gústame que sexa un animal tan tan bo. Sí. A ver, dá couces, pero se ve perigo, prefire escapar, máis ou menos como cando ti ves o can Rufino. Que? Cántasnos a canción da xirafa? Pois claro, a canción da xirafa. Veña, cantade todos comigo a canción da xirafa. O animal máis alto. Ajá. Ajá. Ve toda a sabana. Ajá. Ajá. Come as follas das árbores. Ajá. Ajá. Pelexa pouco e de mala gana. Ajá. Ajá. Winchi, winchi. Xirafa de Minchi. Winchi, winchi. Xirafa de Minchi. Terorerorerorerorerorerore. Terorerorerorerorerorerore. Terorerorerorerorerore. Terorerorerorerorero, terorerore. Ai, arrea, que gana de facer un safari. Pois é un pouco difícil, pero podes saír a ver os animais do bosque máis próximo. Ai, que boa idea, sí. Voume de safari ao bosque. Adeus, Minchi. Abur.